Y soy bastante clara en incompatibilidad de dos postres con dirigir a sesión por las tardes y las dificultades de que esta se faga con normalidad cuando hay un presidente disidente al respecto de las iniciativas y de la capacidad de decisión de cada grupo sobre su iniciativa. Antes asistimos a un ejercicio por... Antes asistimos a un ejercicio de absoluta mediocridad por parte del Partido Popular, mediocridad en términos políticos por ser incapaces de entender la realidad social de este país. Negar que el mayor drama de este país a día de hoy ha sido desempleo es negar una realidad simplemente porque el objetivo del Partido Popular posiblemente sea garantizar que ese tipo de desempleo sea coyuntural y que, por lo tanto, actúe sobre el mercado laboral como se está a hacer. O medo é un arma de destrucción masiva para os dereitos laborais deste país. E o medo a perder o posto de traballo, que é moito máis fácil a día de hoxe polas reformas laborais do Partido Popular e as anteriores do Partido Socialista, significan que moitos traballadores renuncian a defender os seus dereitos e a defender a súa calidad de un emprego simplemente polo medo ao despedimento. Recordemos que estas reformas levan a que a día de hoxe o despedimento neste país sexa libre. Calquera persoa pode ser despedida neste país. E o objetivo do Partido Popular é que, ademais de libre, sexa absolutamente gratuito. Ese é o último objetivo do Partido Popular no mercado laboral. Un mercado laboral de escravos e non de traballadores e traballadoras con dereitos. Pero se isto non era suficiente, o Partido Popular tamén se encargou de destrozar os niveis de cobertura dos nosos desempregados e das nosas desempregadas. Cando o Partido Popular chega ao goberno, o ingreso medio por prestación de desemprego de nivel contributivo ou de nivel asistencial era de 843 euros. No ano pasado remataron con apenas 779. Os ataques a este dereito a percibir unha prestación cando perdiche o seu emprego son absolutamente brutais. Comenzaron coa reducción antes do Partido Popular. Cando unha persoa estaba en desemprego, a partir do sexto mes, cobraba o 60% da súa base reguladora. O Partido Popular fixo que isto quedase no 50%. Un 10% de merma de poder adquisitivo que significa que moitas familias non poidan sobrevivir de maneira digna. Foi eliminado o subsidio e a prestación para maiores de 45, aquelas persoas que teñen máis dificultades para reincorporarse pola súa elevada idade. E foi dificultado as posibilidades que teñen os maiores de 55 para acceder a esa prestación. Pero se isto non era pouco, non renovaron esa posibilidade de que a xente recuperase os días de desemprego gastados cando está nun ERE. E esta é unha situación tremendamente grave. Ata fai pouco, cando unha empresa decidía utilizar o mecanismo do ERE para solventar unha situación económica, os traballadores podían ser despedidos temporalmente ou dunha parte da súa xornada e cobraban esa parte do seu desemprego. E, por tanto, accedían a un recurso propio do traballador para salvar unha situación puntual da empresa. E ao final do ano, esa parte de desemprego gastado lle era devolto a ese traballador para que, se había un despido posterior, pudera acceder ao 100% da súa prestación. O Partido Popular decidiu que non, que o traballador ten que poñer o seu desemprego a beneficio da empresa para solventar a súa situación, pero cando remata xa ten consumido ese desemprego e que, polo tanto, non se devolve ese dereito. Estamos ante un ataque brutal do Partido Popular aos dereitos dos traballadores desempregados. E é tanto así que o dato que dimos antes é para nós moi significativo. 45.000 millóns de euros menos, unha cantidade moi importante e que en moitos casos é a mesma cantidade que neste país se dedicou a salvar os bancos. Os bancos merecen o apoio do Estado, pero os desempregados non. Esa é a política do Partido Popular. Non vale o mismo un banqueiro para o Partido Popular que decenas de miles de desempregados que non teñen posto de traballo. Eles saben a quen defenden e saben cal é o seu objetivo. Garantizarlle a economía a aqueles que despois garantizan as portas xiratorias ou garantizan a financiación ou o pago da súa sede. Por eso nosotros queremos denunciar esta situación y planteamos que deben de tomarse medidas alternativas para proteger a xente que está en desemprego.
Os desempregados deste país con menos de 30 anos, que son casi a metade da población de menos de 30 anos, apenas un 6% destes traballadores recibe alguna prestación. É dicir, os xóvenes que están en desemprego, somente 6 de cada 10 reciben algún tipo de prestación. Nos parece unha cantidade absolutamente insoportable e, por lo tanto, nos planteamos alternativas para atender a situación destes traballadores desempregados. Alternativas que son mellores e, dende logo, máis eficaces que as que plantexou de forma absolutamente publicitaria o Partido Popular. Nese efecto de maquillaxe, aquel partido que se presentou ás eleccións dicindo que era o Partido Obreiro, o que fixo foi atacar a estes obreiros. No 2014 nos anunciaba o Partido Popular un plan de apoios desempregados e anunciaba un incremento ou un gasto de 420 millóns de euros. Apenas o 25% desta cantidade foi utilizada. Máis tarde, anunciaban o plan de garantía juvenil, 945 millóns de euros para ese plan de garantía juvenil. Apenas gastaron un 12,25%. E, por último, o plan Juncker, que neste Estado, segundo o Partido Popular, iba a movilizar 2.500 millóns de euros para garantizar 5.000 postos de traballo. Unha indecencia. Na Gran Bretaña, con 1.400 millóns de euros mobilizados co mesmo plan Juncker, se teñen generado 70.000 postos de traballo. Queda claro que o Partido Popular é incapaz e, ademais, non ten ninguna intención de actuar sobre a situación dos nosos desempregados. Que o Partido Popular desexa ese exército de desempregados que tire a baixa dos dereitos laborais. E por eso nos decimos que é o momento de, como xa dixe o Partido Popular, que se habían pasado na austeridade, de devolver a prestación e devolver a protección ás persoas atacadas directamente polos vampiros da crise. A crise non foi casual, nin foi un dano divino. Foi decidida por alguén nos despachos para atacar os de sempre, para crear unha sociedade máis inxusta, donde 4 teñan moitísimo máis diñeiro e os de abaixo cada vez teñamos menos diñeiro. Foi unha crise para incrementar os beneficios da banca e das multinacionais por desprotección dos de abaixo. Todo o que se lle quita a clase obreira, todo o que se lle quita aos pensionistas, todo o que se lle quita aos desempregados, vai a parar os petos dos de sempre. E por eso, as grandes multinacionais incrementan os seus beneficios, por eso reparten beneficios multimillonarios á banca e ás grandes eléctricas, e por eso as familias non poden chegar a fin de mes. En Galicia, máis de 50.000 familias teñen a todos os membros no paro, máis de 50.000 familias están agobiadas por unha situación que significa que en moitos casos non poden pagar os seus alimentos, non poden pagar a súa calefacción en inverno e non poden atender as necesidades básicas dos seus fillos. Por lo tanto, nos creemos que é o momento de poñer encima da mesa unha alternativa para proteger o 100% da poboación desempregada, unha alternativa que devolva os dereitos aos desempregados, que a día de hoxe son unha población sin dereitos, que está exposta aos maltratos da patronal, que en moitos casos utiliza esas cifras de desemprego para querer que traballen en condicións penosas por salarios de auténtica miseria. Pero mentras eso non chega para cobertura do 100%, plantexamos que hai que darlle cobertura aos colectivos máis desfavorecidos, os maiores de 45 anos, as mulleres e os mozos, os 3 colectivos de desempregados que peor están a pasar, que peores cifras soportan e que peores condiciones teñen para acceder a esas prestacións. Por lo tanto, igual que fixemos na moción anterior, poñemos encima da mesa 3 posicións moi sencillas para resolver a situación. E non hai que inventar nada, hai que utilizar o mesmo orzamento que se utilizaba antes para atender os nosos desempregados. Hai que escapar de aquelas cousas que significan un ataque ás nosas arcas públicas. Se cada un dos euros, dos miles de millóns de euros defraudados, o que acabaron en Panamá, se utilizaran para pagar impostos, hoxe as clases máis desfavorecidas, os nosos desempregados, podrían ter prestacións dignas e non estar nunha situación onde solamente 2 de cada 10 reciben algún tipo de axuda do Estado. Ese Estado que deixa orfo a súa ciudadanía é un Estado indecente e, polo tanto, un Estado que hai que cambiar, porque incluso a nosa Constitución recoñece no seu articulado a necesidade de atender prioritariamente os nosos desempregados. Creemos que este é un problema fundamental de país e por eso traemos estas iniciativas para que se defendan nesta Cámara, porque o maior problema que temos a día de hoxe é ese desemprego que lastra a nosa economía, que lastra a recuperación, pero que, sobre todo, significa un drama de tintes sociais que obliga a moitas familias a unha situación certamente lamentable polas políticas austericidas do Partido Popular, da Troika e dos lacayos da grande banca internacional. Máis nada e moitas gracias.